Bueno, bos días, gracias por convidarnos a desenvolver esta mesa redonda, debate sobre o papel do capital neste acto conmemorativo das Irmandades da Fala. Teño a sorte de que me acompañen, por un lado, Xoán Ramón Otán García, profesor de Economía Aplicada da Universidade de Santiago de Compostela, e Manuel Jaime Barreiro Gil, tamén profesor, neste caso, de Historia Económica da Universidade de Santiago de Compostela. Bueno, pois nós vamos a tratar de desenvolver unha opinión ou dar unha visión do que nós consideramos cal é a visión hoxe do capital a partir do que se estableceu no discurso de Dr. Porteiro cando se fundou as Irmandades da Fala. Bueno, vamos a tratar de estruturalo un pouco por temáticas, aínda que está aberta a participación de todos os presentes cando consideren e que puntualicen e que critiquen todo o que consideren oportuno. Entonces, coido que vai empezar Xaime Barreiro, ademais tendo en conta de que no propio discurso, no apartado 7, fai referencia o que sería, no 6 e no 7, fai referencia a un problema importante en aquel momento que era o desenvolvemento do tren, o desenvolvemento do ferrocarril como un medio para o avance. Entonces, bueno, pues el como experto e como conocedor da materia vai empezar por aí e seguirá Xoán Ramón Doldán falando do capital ambiental, do capital no sector primario e trataremos de unilo todo, pois realmente como é o concepto actual de capital aquí, cando decimos que o capital non ten patria, pero si é necesario que unha patria teña capital para poder desenvolverse. Entonces, a ver como está na actualidade. Xaime, cando consideres. Bueno, vos. É curioso que precisamente o discurso a que fai referencia a Rosa se refire expresamente ao ferrocarril cando fala das bases disponibles para o desenvolvemento económico. Moi curioso. Porque a min, incluso collendo pé nese mismo discurso, preferiría empezar preguntándome se os fundadores das Irmandades ou el resucitaran agora neste momento e contemplaran a Galicia que temos, que pensarían? Alegraríanse? Apenaríanse? Porque eles viviron unha época en donde se sentiron capaces de construir patria por moitas razóns. Primeiro, polo simple feito de asociar en si, formar esa dinámica, pero tamén porque o ferrocarril como un protagonista principal en algúns dos casos empezaba a poder construirse unha realidade económica máis aberta da que nunca se conocera antes no país. Pensade que o ferrocarril convírtese entonces no instrumento principalísimo, casi exclusivo, de comercialización da produción gandeira de Galicia para fora de Galicia. E iso arrastraba detrás de sí un cambio de hábitos nos labregos gandeiros. Nunca hubiéramos dito a expresión gandeiros para falar do galego de mediados do século XIX, era labrego na máis e tiña 2 vacas. No, agora estánse dedicando ao cultivo de gando para a súa comercialización e iso arrastra detrás deles toda unha dinámica de innovación, de asociacionismo e innovación para poder permitir o maior aproveitamento posible da gandeiría. E estes homes todos que estaban vinculados ás Irmandades e ao Instituto, a todas o movimento galeguista da época, son todos eles partícipes emocionados na difusión de conocementos agronómicos para que estes novos gandeiros que están emerxendo podan sacar o maior proveito á riqueza do seu país. Son as charlas, a Misión Biolóxica de Galicia, moitas veces, as charlas sobre a mellora da raza, son os que convencen os paisanos para que se asocien para comprar un toro bo que sirva de semental para lograr razas mellores tanto para carne como para leite, son os que os animan a que formen agrupacións para comprar colectivamente abonos, fertilizantes, incluso os fan conocedores das primeiras maquinarias. Todo eso que vai empezando a construir pouquiño a pouco un país novo, ten como unha base e un protagonista principal o ferrocarril, que é o que fai que decenas de miles de cabezas de gando se comercialicen cada ano. O que pasa que, como se falamos 100 anos despois de que estes homes estivesen implicados nesta grandísima aventura, claro, nos conocimos unha historia posterior a esa súa emocionante entrega. Os anos 30 foron
unha debacle para aquela Galicia que estaba emerxendo. Por dúas cousas igualmente graves, unha máis grave que outra, claro, para nós, pero é a crisis económica dos anos 30 no mundo e é a Guerra Civil Española, que trunca dunha maneira incluso violenta, visceralmente estúpida, a experiencia asociativa e de progreso aldeano para construir esta Galicia nova, e sale da Guerra Civil unha estructura político-administrativa, partidista, progresista, sobre todo, que nos deixaría unha larguísima temporada de baleiro, de silencio, outra vez colocando outra maldita vez o país á espera de non se sabe que. A resposta chegou a comenzos da década dos 50 e é que unha vez que se acababa a espera e descubrimos que era o que se nos tiña reservado, emigraron deste país 350.000 personas, que se o colle sobre a base da súa poboación era moitísima xente. Non houbo naquel tempo ninguna soia casa na Vega, ninguna, que non tivera un emigrante dentro. E esa foi, desde o meu punto de vista, a maior creba que se pudo producir na esperanza de transformación que esta xente conocera no seu momento, e que seguramente se hoxe volveran a facelo volverían a encontrar razóns de esperanza, por eso se asociaban, porque tiñan esperanza no país, pero lamentarían terriblemente a cantidade excesiva de tempo perdido, creo eu que a lamentaría. E non estaría de máis que, mira, incluso hoxe que podemos volver a reconstruir como eles son esperanza, volvemos a ter un debate en donde tamén volve a aparecer o ferrocarril como un dos... Podíamos falarse máis que do ferrocarril solo das grandes redes de transporte e comunicación incluindo as electrónicas e cosas desas, para poder colocar a Galicia no centro do mapa. O peor que teñen as distancias non é que estes longe ou estes cerca, é que estás separado. E Galicia ten a necesidade urxente de reducir distancias cos seus mercados máis propios, cerca de Madrid, cerca do triángulo europeo. E iso precisamente pode volver a conseguirse agora, un século despois, aproveitando as novas tecnoloxías aplicadas ao ferrocarril. Houbera sido maravilloso que esta xente volvera a estar á vista do pouco que se está facendo para a modernización ferroviaria en Galicia. Aquí a todos se nos quedan os ollos cruzados cando falamos do AVE, pero temos que pensar que o resto da estrutura ferroviaria sigue sendo do século XIX. Os proxectos que están operando no ferrocarril de Galicia en moita medida teñen demasiada idade. Eu poño un exemplo para poñer en evidencia as cousas que quedan por facer en Galicia. A provincia de Ourense é cruzada como unha liña diagonal por unha liña ferroviaria, e tamén hai unha carretera cruzando esa liña diagonal, onde se asentan as grandes vilas de reconstitución da población rural urbana do país. Pero o tren non pasa por Allariz, non pasa por Verín, non pasa por Xinzo, non pasa por ninguna parte. Bueno, eso quere decir que está ben ter un tren de alta velocidade para comunicarnos con mercados distantes, pero os mercados interiores, a reubicación desta nova poboación marcadamente urbana, cada vez menos aldeana. Aldeana digo no sentido positivo da expresión aldeana. Cada vez nos constituimos máis unha unidade urbana dispersa. Necesita novas vías de comunicación, necesita volver a romper distancias. Ahora temos distancias con todos os puntos cardinales do mundo. O noso reto ahora é moito máis grande e, por tanto, xa non é só o ferrocarril, senón as comunicacións digitais e os aeroportos e os medios de comunicación. Galicia ten que volver a reubicarse nun mapa novo do mundo, donde tes dúas alternativas. Unha, estar no medio, outra, non estar en ningún sitio. Así que volveríamos a necesitar que xente como esta volvese a armar unha irmandade. Iso casi que podemos tomar como resumo, non?
e vincular co que decías ao principio, porque se volveran a estar aquí os que no seu momento os que viviron este discurso, ao mellor apenábanse porque podían ter a sensación de que todavía non estamos no medio, senón que estamos máis ben fora deste cadro de xadrez, co cual desde esa perspectiva non evolucionamos moito ou non se conseguiu o esperado. Bueno, vamos a seguir ca visión que nos vai a dar Xoán Ramón Doldán, vinculando tamén a esta perspectiva do capital, pero vamos a leválo a unha parcela moito máis ambiental, tamén o sector primario, a contribución desde entón hasta hoxe. A ver se aí mudou ou non un pouquiño a situación. Ben, bo día. Bueno, quería enmarcar un poquinho algunhas cuestións porque creo que é necesario, ¿no? Porque nos vamos a falar sobre todo de cuestións socioeconómicas, ¿no? E se ben é certo que no caso das Irmandades da Fala hai unha clara defensa do idioma galego como elemento clave da cultura propia de Galiza, tamén o idioma, tal como presentan eles, forma parte da cultura social do país, ¿no? É unha forma tamén de tomar conciencia da situación do país. Por outra parte, tamén fan a defensa da autonomía política de Galicia e denuncian as leis centralistas que ignoran precisamente esa realidade socioeconómica, a súa historia, as súas peculiaridades, pero fano bueno, un pouco como decía Xaime, pensando non só en que hai que queixarse da discriminación que sofre Galicia, sino que hai unha necesidade de acción política reivindicativa precisamente para traballar por mudar esa situación. E iso pasa, entre outras cousas, como eles mesmos afirman, por deixar de minusvalorar o propio, sobrevalorar o alleo, e pasa por estudar precisamente a realidade social, a cultura, etc. de Galicia, ¿no? Antes de falar do tema do capital, no discurso de Luis Porteiro Garea, fala da posición galega no mundo, ¿no? Que eu creo que ten bastante que ver precisamente co papel que xoga o capital, ¿no? E frente a esa visión periférica que ainda impera hoxe en día moitas veces, cando moitas veces escoitamos argumentos para xustificar a situación socioeconómica galega, como que estamos lonxe dos centros de poder, pero lonxe nun sentido xeográfico, habría que decir que realmente incluso creo que se traduce da perspectiva que indica Porteiro Gareana no seu discurso, é unha distancia máis ben, ou unha separación máis ben política, é dicir, estamos na periferia política, non na periferia xeográfica, porque de feito eles destacan o papel, por exemplo, dos portos galegos, en particular do Porto de Vigo, pensando precisamente que o Porto de Vigo pode xogar un papel fundamental, como outros portos galegos, nas relacións económicas mundiais, nas relacións, por exemplo, con América, pero tamén como ponte con Europa, ¿no? E de feito, bueno, seguimos aí, seguimos estando dentro desa ruta comercial tan importante que pasa polas nosas costas, e se ben é certo que o Porto de Vigo, por exemplo, ten gañado moita importancia e cumpre unha función fundamental en este sentido, tamén, por exemplo, no ámbito pesqueiro, pero tamén no industrial, ligado á industria do automóbil de Vigo, tamén é certo que quizáis Vigo non asumiu todo o papel que podía neses intercambios comerciais, ainda que digo, desde logo o porto máis importante de Galiza e un dos máis importantes do Estado, sobre todo en algúns ámbitos, pero bueno, aparecen, digamos, outras instalacións portuarias no caso de Galiza, se ven tamén é certo que, desde a miña perspectiva, un pouco truncadas, non? Porque, digamos, son grandes proxectos portuarios con algúns problemas ambientais evidentes, tanto no porto exterior da Coruña como no porto exterior de Ferrol, e que, ademais, parece que non acabaron de desenvolverse e ni cumprir esa función que por exemplo, se auguraba, ¿no? Por outra parte, os problemas, estes problemas externos que tamén lle dá moita importancia, afirman, están envolvendo outros problemas internos, ¿no? Un é o dos camiños de ferro que comentou xa Xaime,
E outro que comentaba na introducción Rosa, que é o antipatriotismo do capital, non? Eu creo que aí hai un elemento tamén moi importante que é a cuestión da drenaxe do excedente, é dicir, algo que ademais se ten estudado de forma reiterada no caso de Galiza, é dicir, como moito do do forro xerado na Galiza despois non ten sido utilizado para facer investimento na Galiza, senón que parte dese a través da rede financeira bancaria, pois ten sido utilizado noutros lugares, e que agora adopta, ademais, unhas formas novas, non? Porque tamén, desde a miña perspectiva, sigue habendo unha sorte de drenaxe de aforro, non? Por unha parte, o endebedamento masivo no que se atopa gran parte da poboación, tanto familias como, por exemplo, os labregos, é dicir, como realmente todo ese proceso de especialización gandeira, de especialización productiva, foi a costa dun continuo endebedamento dos mesmos, e que leva a que estemos agora nunha situación de quebra do propio sector. Entón, esa é unha forma de, digamos, drenar tamén os recursos galegos a través dese endebedamento, tamén no caso dos pequenos empresarios, por exemplo, non? Outra forma, por exemplo, de expropiación de aforro que está nos pequenos aforradores, por exemplo, eso non foi só no caso de Galiza, pero, bueno, o tema das preferentes ou subordinadas, que é unha forma tamén de expropiación do aforro, ou, por exemplo, xa, digamos, nunha característica que eu creo que xa é extrema, porque, por exemplo, o Porteiro Garea acusaba que os homes de negocios galegos e os banqueiros o que facían é empregar o diñeiro noutros lugares, non? Bueno, agora que nos atopamos é que xa non hai banqueiros galegos, é dicir, agora realmente todo o tecido bancario do tipo financeiro pois simplemente desaparecido e, por tanto, ainda sirve mellor a esa función de drenaxe, non? Despois, outro aspecto que tamén lle dá moita importancia é o tema do comercio exterior. Aquí sí que houve unha mudanza importante, porque do que se queixa Porteiro Garea é da cuestión dos arancéis, non? Que hai arancéis proteccionistas para determinados produtos en España, pero que no caso de Galiza, pois, digamos que vive nunha situación de libre cambio, entón, digamos que os arancéis perxudicanlle para aquilo que ten que importar e, ao non estar protegidos, pois, tamén aquilo que ten que exportar, ademais os arancéis que teñen outros países, non? Ben, iso ten mudado, porque, bueno, sobre todo nas dúas últimas décadas, pois, ten habido un desarme arancelario prácticamente total en gran parte do mundo e máis particular no caso español frente, por exemplo, aos países europeos e tamén frente a outros países polas propias normativas da Organización Mundial do Comercio, pero tamén é certo que quizáis, bueno, aparecen outro tipo de restriccións comerciais que non son o dos aranceis, é dicir, esa situación xa non é a mesma, pero ten habido outro tipo de restriccións, non? Que de alguma forma teñen xogado como unha sorte de elemento que, digamos, dificultou o comercio, pero non só o comercio, sino tamén a produción, como teñen sido, por exemplo, o caso das cotas lácteas no seu momento, é dicir, que tamén serviu como un elemento de endebedamento, porque os gandeiros tiveron que irse facendo coas cotas lácteas polo proceso de integración en Europa, pero que despois desaparece sin que se poida de alguna forma ese investimento que estén feito na compra das cotas lácteas pois recuperar, posto que xa pasamos ao mercado que xa está liberalizado e, por tanto, si agora é posible producir, pero digamos que a capacidade de adaptación xa é mínima nesta altura, non? Nese mercado exterior falábase precisamente dos produtos primarios, non? Dice, como se estaban exportando, bueno, fala do caso da conserva, que non é exactamente primario, porque de transformación, pero a exportación, por exemplo, de gando, non? Que xa comentou Barreiro. Agora mesmo tamén iso ten mudado, dicir, o comercio exterior galego ten mudado de forma moi considerable, mas non perdeu totalmente algúns dos rasgos que comentaba el. Por exemplo,
Agora temos, digamos, unha especie de mercado exterior con dous niveis. Un que sería o mercado exterior que fai a economía galega cara ao resto do Estado fronte ao comercio exterior que se fai cara ao resto do mundo. No que se fai cara ao resto do Estado sigue estando presente de forma moi importante eses produtos primarios, é dicir, o que se exportan fundamentalmente son produtos pouco elaborados en base a recursos propios galegos, como podría ser madeira, leite, carne, peixe, bueno, electricidade vai a falar, do tema enerxético vai falar Rosa, despois minerais, moitos deles ligados á construcción, tamén algúns deles bueno, poden previamente ser importados para despois ser reexportados, non? Nalgúns casos, ademais, estes produtos que se están exportando, por exemplo, no caso da madeira, aínda sendo un produto primario, ten que ver tamén con unha transformación, é dicir, digamos, mantense, digamos, hai un elemento semellante, pero con unha transformación, é que agora o monte xa non cumpre as funcións que cumpría tradicionalmente, cumpría daquela, entón agora estamos a falar de exportacións de madeira bueno, pues, de baixa calidade e xa por esa especialización forestal diferente a que había no pasado. Pero despois hai outro comercio exterior, que este sí que é algo que non existía naquele momento, que ten que ver coa forma en como se foi integrando a economía galega no resto do mundo, como se foi internacionalizando a economía galega. E así, por exemplo, no caso das importacións que está facendo a economía galega, porque, digamos, ten un volume importante de importacións, están, por exemplo, o carbón, gas natural, que ten que ver co tema enerxético, falará o petróleo, que vai falar Rosa, que en algúns casos, ademais, porque vai a ter unha transformación, ten consecuencias ambientais importantes, porque esa transformación do carbón pues, emite moitas emisións á atmósfera, o tema do petróleo ten ligado a isto os problemas que xa coñecemos a veces de accidentes desta industria. Por outra parte, están as importacións de bauxita para a industria, por exemplo, do aluminio, que depois se vai transformar en aluminio en bruto e se vai exportar así, tochos ou planchas, que tamén ten importantes consecuencias ambientais, non só polos residuos que xera, sino tamén por a demanda enerxética que fai, pezas de automóvil, é dicir, isto lógicamente é algo que daquela non existía, todo o que foi a aparición da industria do automóvil en Galiza, no caso de Vigo, que fai que agora a maior importancia nas nosas importacións sexan pezas de automóvil precisamente para ensamblar despois nestas factorías, nesta factoría de Citroën, ou papel e cartón, o cual é unha cousa tamén curiosa se temos en conta que temos unha celulosa, pero bueno, como non se completa o ciclo, pois ao final importamos, e é unha das importacións importantes que facemos é papel e cartón, malia que nós temos aquí a transformación da madeira en pasta celulosa con todas as consecuencias ambientais. E despois están as importacións de pescado, porque, aínda que se exporte pescado, digamos que o sector pesqueiro tense internacionalizado moito, non só porque actúa as empresas pesqueiras actúan por todo o mundo, senón porque moitas veces o que se fai é traer o pescado, transformalo para despois reexportarlo. E despois nas exportacións que estarían pues, os automóviles e estarían despois produtos químicos, materias plásticas, manufactureiras, etc. Non hai, por exemplo, no comercio cara ao resto do mundo, no comercio exterior, non hai casi presenza, ou hai unha presenza moi pequena do que serían estos sectores, como quitando o tema da pesca, do que sería o sector agrario, o sector gandeiro, eso ten realmente moi poquinha importancia, non? Ben, aquí eu creo que quizás onde hai a maior transformación de todas no que ten que ver con ese comercio exterior e sobre todo en algúns casos pois ligado a esas transformacións tanto no sector primario como no sector industrial ou no sector enerxético, que é o de que vai a falar Rosa. Cando facía referencia ao concepto
do capital no sentido desde a patria, non? E se temos en conta, por exemplo, un dos sectores que podemos considerar máis innovador e máis estratégico, que é o enerxético, pois vemos que a situación tampouco mellorou moito cando tiñamos unha gran fortaleza que é ser donos dun recurso renovable potente que chegou a ser incluso líder a nivel internacional. E é que, claro, se non temos ese concepto de capital desde a perspectiva da patria, o que pode pasar é o que pasou aquí, que, en certa forma, fomos colonizados por capital estranxeiro que, con toda a lógica do capital, o que fai é que os beneficios marchen para fora. Entonces, dá a impresión de que constantemente se volva a estar replicando un mismo modelo ou un mismo proceso que é incompleto. É dicir, non somos capaces ou non se foi capaz hasta este momento de poder crear un modelo de desenvolvemento que permitise fixar aquí o capital, tanto desde o estadio 1 hasta o estadio final, ou cando se facía referencia á fixación do excedente. É dicir, si desenvolvemos cousas, si estamos presentes a nivel internacional, pero esa capacidade de xerar valor engadido, de que ese valor engadido revirta totalmente sobre nós, parece que se nos escapa, non? Algo que decía antes Xoán de que lle damos máis valía ao de afora que ao de dentro. Entonces, claro, se lle dá máis importancia ao de fora, desde ese punto de vista, ese proceso de explotación desenvolvese sin ningún problema, pero ao non pechar a porta, ao non pechar a fase final, o que posibilitamos é que eses beneficios non se reinvirtan aquí, sino que marchen pois para onde viñeron, lóxicamente para a patria que os dinamizou. E, por outro lado, o que decía ele, que tamén en certa medida decía Xaime, a inexistencia pois dun capital galego que sí que o hai, pero que teña interese real e primordial por invertir aquí. Entonces, claro, si tampouco hai esa semente que promova a creación dun capital galego que crea en Galicia, que polo tanto todos os beneficios e todos os excedentes se reinvirtan aquí, o problema máis que volverse pequeno parece que se agranda. Abrimos a participación a que nos están acompañando e máis seguimos aportándonos o que consideremos pertinente. Que vos parece? A mí me algo que me interesa moito, sí. É o tema que comentabas que xa no principio do cooperativismo, ¿no? Como vía de modernización, sí. E que realmente quedou totalmente truncada por o golpe de Estado, como hai esa idea do galego como unha persoa individual, ese mito colectivo de que o galego é unha individualidade, cando realmente había esas iniciativas modernizadoras, donde é moi interesantes, ¿no? E que realmente ata que punto non se debería aplicar ese peso o que estamos vendo agora co sector leiteiro e realmente non é unha cooperativa forte, porque si realmente esa vía do cooperativismo que parece, por lo que comentabas, que se mandades a FAD da Valle Simón Toculo, realmente é unha reivindicación que voltaría a ser un camiño actualmente, non? Vale. E máis, o cooperativismo, por exemplo, mismo no campo enerxético, fora de España, funciona moi ben, non? Bueno, pues, por exemplo, podemos poñer o caso en Dinamarca ou en Alemania ou en Gran Bretaña, iniciativas perfectamente válidas e rentables, que ten que ver, como diste, ca mentalidade, ca cultura, ca educación. Posiblemente hai máis elementos que os estritamente económicos, con trabas burocráticas, administrativas, cunha percepción quizás sesgada de idea de negocio ou de avance, posiblemente. Pero convén non esquecer, para enganchar co que diste, a forza, o contido de innovación cultural que tiña o cooperativismo cando o cooperativismo está emerxendo en Galicia. Daos conta que están coincidindo no tempo dúas grandes batallas. Unha, a afirmación da propiedade da terra individual, e outra, o artellamento de alternativas para a búsqueda da prosperidade colectiva. Houbera sido, probablemente, houbera sido unha dinámica moi parecida a que se produciu noutros lugares de Europa, se non estuvera interrompida por eses malfadados acontecementos da década dos 30, e houbera dado de sí, probablemente, aquela experiencia, un cooperativismo marcadamente diferente do que hoxe conocemos en Galicia, e que podía ter
unha dimensión cultural tamén distinta da actual, por exemplo. Eu valoro moito a importancia que ten o entramado Coren, pero o entramado Coren, se vos fixades nas súas unidades de produción locais, non ten ninguna trascendencia social. O cooperativista asóciase a unha entidade fora da súa aldea, non ten por que ter ninguna relación cos seus veciños para establecer unha nova maneira de producir. Individualiza outra vez o contexto aldeano. Pode estar perfectamente cremando a entidade aldeana, pero pode haber no medio dela, colocada xusto no medio dela, unha granxa, un cisme que está vinculado a unha entidade distinta. Aquel outro cooperativismo que tiña, aquel dos anos 30, que tiña de interesante é que era un factor de movilización cultural na propia aldea e construía a sociedade agraria. Bueno, isto sería maravilloso que se pudésemos ter unha tendencia dese tipo que nos permitira, non digo preservar a sociedade aldeana, eu son dos que pensa que morreu, que se acabou o tempo desta sociedade. Pero detrás do fundimento da sociedade aldeana tradicional non pode haber o baleiro. Non podemos decir, oiga, isto se va al carajo, pois ora queda un gran bosque baleiro sin xente. É un suicidio cultural, é un suicidio político, é un suicidio económico. Ten que haber unha reconstrucción nova da vinculación dos grupos sociales co seu espacio, non? Cal é o modelo agrario que o empresarial que ten que surdir desta nova sociedade alternativa da sociedade aldeana? Non estou moi seguro, utilicei a palabra empresarial. Son dos que cree que a nova vida nos espacios circundantes deben estar moi vinculados a mentalidades empresariales, emprendedoras, a mentalidades de búsqueda de procesos productivos máis maduros que a simple extracción dun produto primario para ser expendido, senón a máis cousas. E eu creo que iso agora carece está carecendo dunha base veciñal identificada con el, e probablemente no futuro ou temos esa base veciñal que recupera empresarialmente o ámbito espacial, ou fará o capital foráneo, se é que ten interés que se faga. Fará o capital alá donde queira que o capital está, e o capital vos está donde eles máis ou menos dixeron. Así que houbera sido verdadeiramente emocionante poder recuperar experiencias como o cooperativismo dos anos 30, donde, por certo, estuvo moi implicada a Igrexa Católica, que logo foi barrida desa experiencia radicalmente polo falanxismo, non? É dicir, houve tamén aí enfrentamentos duros, belicosos incluso, entre os grupos sociais ou políticos principais no país de entón, que probablemente un enfrentamento bicefálico que acabou dando de sí a malfadada década dos 40 e a emigración masiva dos 50 en adiante. Unha batalla perdida para Galicia, en calquera caso. Ninguén se anima a comentar, a preguntar, a criticar, nada. Xoan, non queres puntualizar algo? No, a ver, eu sou basicamente de acordo co que agora dixo Xaime. Evidentemente, a liquidación física incluso de tantas persoas que eran activas políticamente, socialmente, en todo o país, e particularmente no caso da zona rural, das aldeas, eu creo que foi nocivo. Se eso lle sumamos, como comentabas, a saída masiva de persoas nas décadas posteriores, pois, lógicamente, recuperarse diso é moi complicado. De feito, as consecuencias vanse ver en todas as décadas posteriores. De todas formas, eu creo que, aínda así, agora a situación é tamén moi difícil, por exemplo, para pensar iniciativas como o tema do cooperativismo, do asociacionismo no rural, non só no rural, pero, particularmente nas aldeas, entre outras cousas porque, digamos que, aparte de toda esta negra historia que ven de atrás, nas últimas décadas, incluso
os últimos 40 anos, se queremos, o que ten tamén sucedido é que a historia do rural galego é casi un camiño de fracaso en fracaso, ¿no? De fracaso en fracaso, entre outras cousas, porque digamos que a mirada política que tamén houbo sobre o mundo rural é unha mirada non rural, é dicir, é unha mirada na que o rural é unha rémora, é dicir, é algo que hai que superar. Non sei, eu lembro xa cando eu estudaba economía, e depois cando empecé a dar clase, que había estudos, algúns precisamente ligados a Core, que falaban da necesidade de reducir drásticamente o número de persoas, falaban de centos de miles de persoas que había que reducir no agro galego. Bueno, finalmente non houve que facer ni siquiera unha acción positiva para eliminarlos, sino que se foron eliminando por sí mesmos, ¿no? E agora eu creo que vamos máis aló do que eran os obxectivos que se buscaban, ¿no? É dicir, houve realmente unha sangría das actividades ligadas ao rural, pero precisamente porque nunca se viu o rural como algo que había que soster ou que había que mellorar, que había que solucionar solamente algúns problemas, sino que algo que había que superar, e que había que superar pues, a base, por exemplo, de industrializar, pero unha industria tamén pensada desde unhas pautas moi urbanas, ¿no? Quizás a integración urbana do rural. Exacto. Un pouco, quizás o fenómeno que comentabas ti de Coren expresa moi ben, non? É dicir, como nós temos unidades productivas no rural, pero digamos que a lógica está fora do rural, está en outro ámbito, non? E iso non tece cos outros elementos que hai aí, non? E iso, aínda así, a capacidade, por exemplo, de producir que houve no rural durante moito tempo foi elevadísima, é dicir, quizás porque había moitas persoas, pero ainda despois que se foi reducindo foi elevadísima, non? De feito, porque foi un problema, como comentaba eu antes, o das cuotas lácteas, bueno, pues foi un problema non porque se producira pouco, sino porque se producían máis do que deixaban producir, non? É dicir, se se producira por debaixo do que estaba estipulado non habería un problema, non habería que facer un endeudamento para comprar cuota láctea, senón que a capacidade productiva realmente era superior a que se esperaba. Por lo tanto, eso supoñía tamén intentar recortar esa capacidade productiva, non? É dicir, posiblemente habría que pensar en reestructurar daquela a actividade productiva, pero tampouco houve unha reestructuración. O que se tratou foi de reducir esa capacidade de producción e axustala, en este caso, a unha lógica que incluso viña de fora do Estado, ¿no? E todos os esforzos que aínda así seguiu habendo para traballar nunha mellora da actividade productiva no rural, pois acabaron fracasando, ¿no? Como é a situación actual. Es decir, todos os esforzos de investimento, de envedamento, de especialización productiva, de modernización, de mecanización, ao final acabaron nun auténtico fracaso, ¿no? Es decir, porque, de novo, digamos que eran modelos pensados desde fora e para realidades que non tiñan que ver coa daqui, ¿no? Es decir, sin establecer outros elementos que a mellor deberían ir en paralelo a esta reorganización, modernización, especialización, si é que tiña que haber, que pasaran, por exemplo, por esa maior asociacionismo, maior cooperativismo, pero tampouco esa foron as fórmulas que se impulsaron, non? Que se impulsou máis, digamos, unha perspectiva empresarial, pero cativa, non? Unha forma cativa de empresarial, non? De cada un que busca a súa solución por sí mesmo, que de alguna forma se salve de esta situación na que se ve abocado todo o conxunto do rural. E eu considero que agora mesmo seguimos nas mesmas, é dicir, agora o rural sigue sendo un problema, é dicir, eu creo que políticamente non se lle ve capacidade realmente para dar solución ao rural, non? É dicir, o que se buscan son moitas veces vías de escape que tampouco reorganizan ou reestructuran o rural, non? É dicir, bueno, pues vamos a un espacio de esparcimento, digamos, para os urbanitas que vayan ali e que de alguma forma pues teñan unha pseudo natureza e da que disfrutar ou
por exemplo, ser espacios que poden ser utilizados para outras actividades, ¿no? Como, digamos, toda a demanda que hai por parte de moitas empresas, moitas foráneas, por exemplo, para a explotación de recursos mineiros, que agora volven a florecer, e na que a solución, precisamente, que se quere dar ao rural é algo que non ten nada que ver co que serían as necesidades ou os recursos que les poden utilizar por si mesmos, sino que ven alguén que desde fora salva, creando un certo emprego durante un tempo e despois non se sabe o que vai a pasar, ¿no? Pero no, o sea, non se buscan solucións desde dentro, ¿no? Entón, eu creo que eso tamén son elementos que ao final acaban calando, digamos, un pouco na propia conciencia social da xente, no pensamento colectivo, non? É dicir, bueno, non temos tampouco ningún apoio, é dicir, en que aventuras nos vamos a meter que non nos leven ao final a outro fracaso como os que houve anteriormente, non? É dicir, eu creo que é bastante difícil, non? Nas condicións actuais exixirse a mellor ou pensar que as persoas deben organizarse de forma espontánea cando realmente o que se atopa ao seu redor é bastante diferente. Fronte a isto, curiosamente, ese asociacionismo estáse dando máis, digamos, non nos niveis máis baixos, non nos niveis máis altos, é dicir, nas empresas ou tanto no sector pesqueiro, é dicir, están máis organizadas as empresas que os traballadores do mar, non? Ou no caso da agricultura, é dicir, son máis as empresas que empezan a asociarse que a mellor o extracto máis baixo, no cual, digamos, tamén nos dá un pouco idea de por onde van a veces as dinámicas económicas na realidade. E cunha diferencia moi grande entre a nosa situación de hoxe e a situación dos colegas das Irmandades. Os colegas das Irmandades clamaban por dispoñer dun órgano de autogoberno que lles permitira fixar os seus proxectos para a redención da nación. Como eles decían, nós temos o aparello institucional de autogoberno. Quizá nos gustaría percibir que é un aparello útil para a redención da nación. E sería un fracaso moito máis grave esta vez nese sentido, porque dixo, oiga, antes podíamos achacarlle todo o fracaso, todas as razóns do fracaso a factores exóxenos. Agora non, temos as mans tan manchadas como os calesquera outros, non? Tamén somos responsables desa sorte. Pero o futuro pasarános a todos unha conta, espero que xusta. Bueno, pois con este final de cal será a conta que nos pase o futuro por non aprender a lección ou por non poder aplicala, rematamos. Moitísimas gracias por a vosa presencia, por pensar en nós para este acto. Hasta unha próxima oportunidade. Gracias.